Hola, amigos e amigas, bos días e boas tardes e boas noites, porque todos somos bos e boas, porque sodes vos. Verdade, nenos e nenas, que sodes bos e boas? Bueno, eu son a rana Gustavo e son verde, verde como as follas da figueira e pelos tortos. Que non sabedes quen é Pelos Tortos? Vouvos contar. Pelos Tortos é un xigante feo e gruñón cunha cara que mete medo e unha voz que cando fala resona en toda a vila. E sabedes por que chaman Pelos Tortos? Porque ten os pelos tortos, pero tortos tortos, que hasta parecen macarróns en espiral, como os de Peggy, a miña moza. Ela sí que os ten tortos e espeluxados. Escoitei que falabas de min e dos meus pelos. Ti que ni sequera tes un no medio da cabeza. Ti que non sabes. Pero que dis, tola, que non teño mira, pelo. por meterte co meu pelo, esta noite durmes co can. Toma. Ei, bueno. Reláxate, nena. Véxote un pouco estresada e iso non é bo nin para ti nin para o teu pelo. Vas acabar calva. Xa non te aturo máis. Bueno. Ah. Que conto toca hoxe? A figueira de pelos tortos. Desde o camiño vese a figueira. É a figueira máis bonita. A figueira máis robusta. A figueira cos mellores figos de toda a aldea. É a figueira de pelos tortos. Pelos Tortos vixiaba a súa figueira pola mañá, vixiaba a súa figueira pola tarde, vixiaba a súa figueira pola noite, escondido no seu horto, detrás do valado, cunha lanterna, un anteollo e unha escopeta que disparaba cartuchos de sal ao cu dos nenos que pasaban polo camiño. Pola mañá oíase: Pelos tortos, pelos tortos, danos un figo da túa figueira. Veña, por favor, que non temos nada para a merenda. Veña, pelos tortos, enróllate guai. E pelos tortos miraba co seu anteollo e rosmaba. Como? Darvos un figo da miña figueira? Antes me leven as almas en pena que darvos un figo da miña figueira. Ide por aí, anda. Hai que ver como eres, pelos tortos. Pola tarde volvíase a oír. Pelos tortos, danos un figo da túa figueira que volvemos á casa sen merenda. Por favor, que non temos merenda. Non te enrolles nada, pelos tortos. E pelos tortos, apuntando coa súa escopeta, ameazaba. Un figo da miña figueira. Darvos un figo da miña figueira. Pero vos, antes me leven as almas en pena que darvos un figo da miña figueira. A ver, pelos tortos, que che sobran moitos. Que máis che dará darnos un figo a cada un? E pola noite. Pelos tortos. Danos un figo da túa figueira, que non temos nada para a cea. Veña, pelos tortos, non sexas agarrado. E pelos tortos, enfocando coa súa lanterna, repetíalles. <laughs> Mira que vos lo teño dito e non aprendedes, eh? Antes me leven as almas en pena que darvos un figo da miña figueira. Un día, de tanto vixiar co seu anteollo pola mañá, pola tarde e pola noite, Pelos Tortos quedou durmido. Polo camiño pasaron os nenos. Shhh, está roncando. Subamos á figueira. Subiu un neno e... Subiu unha nena e... Subiu o neno máis gordo e... Fixo tanto ruído que Pelos Tortos despertou. Que pasa aí? Que pasa aí? Eh? Que pasa aí? Desgraciaos, querédesme roubar os figos da miña figueira, ides ver. Ides ver agora o que vos pasa por intentar roubar os figos da figueira de Pelos Tortos. Ides ver, ides ver, ides ver. E empezou a disparar cartuchos de sal. Ai, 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 que Pelos Tortos nos mata coa súa escopeta. Os nenos corrían riñando o cu. Correde, correde! Mira, mira como corren como almas en pena. Correde! Correde poñer o cu a remollo. Antes me leven as almas en pena, que comades os figos da miña figueira. Aquela noite, unha noite sen lúa, cando Pelos Tortos vixiaba desde o valado coa súa lanterna, o seu anteollo e a súa escopeta, tres fantasmas avanzaban polo camiño, abaneando o vento a súa saba blanca, arrastrando unha cadea e cantando cunha voz que metía medo. Cando estabamos vivos, viñamos por figos. Agora que estamos mortos, vimos por Pelos Tortos. Quen se achega á miña horta? Quen se achega á miña horta? As almas en pena, que nunca comemos os figos da túa figueira. Cando estabamos vivos, viñamos por figos. Agora que estamos mortos, vimos por Pelos Tortos. Ai, ai, quen salta ao meu valado? Quen salta ao meu valado? Cando estabamos vivos, viñamos por figos. Agora que estamos mortos, vimos por Pelos Tortos. Ai, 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 ai. Que as almas en pena me levan, ai. Ai, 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 que me levan as almas en pena. Que me levan as almas en pena. Ai. E Pelos Tortos, morto de medo, dun brinco saltou o valado. Soltou a escopeta e desapareceu polo carreiro. Entón os tres fantasmas quitaron as sabas, deixaron as cadeas e mortos de risa comeron os figos da figueira. Pelos Tortos tiña unha figueira cos figos máis ricos desta aldea. El coidaba día e noite dela cun anteollo máis cunha escopeta. Danos figos da túa figueira, que non temos nada de merenda. Antes me leven almas en pena que darvos un figo.